A partir do luns da semana que ven, os comerciantes e hostaleiros de Vilagarcía afectados pola crise derivada do coronavirus poderán solicitar as axudas do Concello. O Goberno local levará a pleno unha modificación de crédito para contar con esa partida para achegas ao comercio local e ao sector da hostalaría. As axudas forman parte dun paquete global que está a deseñar o Goberno local. Teñen un carácter directo e van dirixidas principalmente a autónomos e pemes. Os beneficiarios son todos os autónomos e pemes que teñen un establecemento público, un establecemento comercial e que dan un servicio. Pero non só eles, entendimos que se podemos chegar ao 100% dos que tiveron que cerrar durante o estado de alarma, será un éxito para nós, pero se ademais de eso sobrase un remanente, integrarase para todas aquelas empresas ou todos aqueles autónomos que non tiveron que pechar, pero que, como todos, mermaron os seus ingresos dunha maneira importante. As axudas oscilarán entre os 300 e os 800 euros. Unha parte aqueles que tiveron que pechar de maneira obrigatoria terán unha cuantía de 500 euros para os que teñen un establecemento e se teñen máis dun establecemento será de 800. Pero aqueles solicitantes que fose por unha merma de actividade que non tiveran obrigación de pechar terán de 300 euros a cantía máxima e de 500 se teñen máis dunha actividade e máis dun establecemento. No Concello calculan que en total esas axudas poden chegar a mobilizar uns 400.000 euros. A isto hai que sumar bonos comercio e tamén unha campaña para incentivar a economía local. Temos que facer campañas de fomentar, de concienciación, de publicidade, de que consumamos e merquemos no noso comercio local. Por suposto, tamén se van a reorientar parte, como dixemos, dos obxectivos temáticos da OT9 e dos fondos europeos para tratar de encaixalo nesta crisis económica que vamos a sufrir debido a esta crisis sanitaria. O alcalde aproveita para agradecer as contribucións dos grupos da oposición a mellorar o plan de reactivación da economía de Vilagarcía. Alberto Varela indica que malia encabezar un goberno en maioría é fundamental atender as achegas do resto de formacións. Lamenta, iso sí, as ocorrencias dos de sempre, dixo que acusan o Executivo de estar agochado nesta crise sanitaria.